Pois a verdade é que neste momento estánse dando conxuntamente dúas sensacións, non? Por un lado, a satisfacción de que conten con para un proxecto tan importante como é participar no Partido Popular de Galicia e, por tanto, agradecemento para o presidente Feijóo por, de alguma maneira, por a miña disposición esta posibilidade e ao mesmo tempo pois un sentimento de tremenda responsabilidade e de unha importante carga. Bueno, asumo perfectamente que estamos falando de unha organización como é o noso partido moi importante en Galicia, non só por 100.000 afiliados que poida ter, sino porque é o partido pois que, digamos, representa de xeito directo a sociedade galega, hoxe dentro do goberno, pero tamén de xeito habitual, porque ese feito de parecerse á sociedade galega significa que sempre están pendientes de nós, que sempre están pendientes de que tipo de mensaxes estamos lanzando e precisamente ser a partir de agora un pouco responsable de poñer esa voz, evidentemente significa que todo terá que ser moi meditado, todo terá que ser moi pensado para non defraudar nin os nosos militantes nin os cidadáns de Galicia en xeral. Sorpresa porque, bueno, eu despois de estar no Parlamento estes 4 anos anteriores de traballar, pois o mellor que puiden e que soupen facelo, sempre colaborando co conxunto de compañeiros que fixeron, creo, unha labor excepcional durante estes 4 anos, o feito de estar xa como viceportavoz do Parlamento para min era un recoñecemento máis que suficiente, non? Bueno, que agora se me ofrezca esta responsabilidade a maiores, desde logo, pois a satisfacción personal é inmensa, non? Porque, bueno, de alguna maneira vexo que se confía na miña persona e, polo tanto, pois non me queda outra cousa máis que porme a disposición e por pois todo o que podo saber, todo o meu tesón, o meu esforzo para sacar adiante esta tarefa que é tremendamente ilusionante. Pois a verdade é que no primeiro momento quedeime así un pouco calado e pensativo, non? Calado e pensativo precisamente porque che veñen á cabeza o que decía eses dous sentimentos ao mesmo tempo. Bueno, logo dixenlle que sí, que asumía o reto, que asumía esa responsabilidade, que era consciente da gran tarefa que se estaba poñendo encima de min e que esperaba realmente ser capaz de sacar adiante ese traballo do mellor xeito posible. Desde logo, por falta de esforzo que non iba a ser, e, bueno, tamén ao mesmo tempo a verdade é que tamén lle pedín a súa colaboración e a súa axuda neste momento inicial que seguramente, pois, cando te metes nunha nova tarefa, tamén quen te dirixe, quen te mande, quen che dá esa responsabilidade, pois debe apoiarte para poder sacala adiante conxuntamente, non? Pois a verdade é que iso é o que se plantea moita xente, non? A verdade é que para min é un halago, porque efectivamente significa poñer na miña persoa unha alta responsabilidade dentro do partido. Conscientemente, ao mesmo tempo, sabemos que, bueno, eso significa que por parte dos outros partidos en determinados momentos pode ser obxecto das súas iras políticas, podemos decir, pero hai que asumilo, non? Digamos que no cargo vai a carga e, polo tanto, pois, cualquier tipo de tarefa, cualquier tipo de traballo ten cousas a favor, cousas en contra, pero eu creo que aquí as satisfaccións van a ser superiores ás posibles penurias que podamos ter en determinados momentos. Efectivamente, eso foi o primeiro que me dixeron, non? Agora aínda te vamos a ver menos. Pero, bueno, eu a verdade é que teño que agradecer, estou nese sentido moi satisfeito na familia na que me encontro, tanto meus pais e, por suposto, pois miña muller e miña filla, que son as que máis directamente sufren cada día o feito de dedicarse á política, porque, aínda que a veces superficialmente poida parecer que ter un posto de responsabilidade política é todo un luxo, pois normalmente significa un gran sacrificio personal, non? Pero creo que merece a pena, creo que ese sacrificio personal pode tratar de compensarse de outro xeito distinto na medida en que sempre hai que buscar momentos para tratar precisamente de conciliar, como hoxe tanto se dice, a vida profesional e a vida familiar. E, polo tanto, pois, desde logo, teño absolutamente o seu apoio para este novo reto e tratarei, xa digo, de buscar os mecanismos para que isto non me absorba e non descuide, porque eu creo que tampouco nunca debemos descuidar a familia, que é sempre o máis importante. Pois eu creo que o reto non é un reto persoal, é un reto de partido, é un reto político, e o reto
vánnolo a marcar precisamente mañá os afiliados do Partido Popular de Galicia, non? Mañá neste congreso van a saír 3 ponencias que nos van a marcar o camiño, e o camiño fundamental é que o Partido Popular de Galicia sea ese partido que ten o contacto directo ca sociedade, é ese partido que neste momento ten o goberno en Galicia e, polo tanto, debe continuar sendo o nexo de unión entre a ciudadanía que lle deu esa responsabilidade e o goberno que ten que executala. E, polo tanto, eu creo que ese é o obxectivo que nos temos que marcar desde a organización do partido en xeral. Pois mire, medo non, medo absolutamente a nadie, respeto por suposto. Eu creo que precisamente na política, como en cualquier outro ámbito, sempre hai que ter un absoluto respeto por as persoas, hai que ser absolutamente educados, así iso foi o que me enseñaron meus pais e meus avós desde pequeniño, pero eso non impedirá para nada que as cousas se digan con claridade e que se poñan os puntos sobre sís cando eso teña que producirse. Si eso implica molestias nos adversarios políticos, evidentemente, levando a verdade por diante, non hai nada que temer en absoluto. E, polo tanto, a miña labor vai a ser mostrar cual é a opinión do partido nos diferentes asuntos que sean de actualidade, que interesen á sociedade. Sei que os militantes e sei que os galegos van estar pendientes de que nos manifestemos as nosas posicións e, polo tanto, farémolas con toda a claridade, mal que lle pese ou por moito que lle poida molestar a esas outras líderes políticos do Bloque Nacionalista Galego, do Partido Socialista ou de cualquier outro partido. Pois mira, a verdade é que eu son, como decía a veces o presidente Feijóo, e eu coincido, eu tamén son un neno de aldea, como dicía Neira Vilas, un ninguén, non? Que, bueno, por circunstancias familiares, aínda nacendo no Concello da Bola, pasou a vivir en Allariz, e ali empecé tamén a miña vida política, non? Incorporándome, colaborando co Partido Popular, facendo tarefas de todo tipo, tamén pegando carteles, que aínda sigo pegando hoxe, non noutras épocas, son épocas tamén actuales, colaborando nas mesas. Afileime ao Partido Popular, bueno, desde fai agora prácticamente 10 anos son concelleiro ali no Concello de Allariz e ademais agora pois tamén teño a honra de ser presidente do partido e portavoz municipal. A partir de aí incorporeime ao Parlamento de Galicia na anterior legislatura, unha oportunidade que se me deu desde Ourense, desde o Partido Popular de Ourense, que evidentemente eu agradezo. Nunca pensei eu, a verdade, ser diputado autonómico, porque a miña chegada á política foi cun ánimo simplemente de colaboración co partido, que nun primeiro momento destas que che veñen a propoñer e lle dixe, no, pois mira, eu non podo ser concelleiro porque as miñas obrigas profesionales non mo permiten e iso exixe dedicación, pero o reto ali en Allariz era especial. Ali o Partido Popular ten o difícil e, por tanto, eso foi o que me foi máis atractivo. E, bueno, aquí no Parlamento pois parece que desenvolvín un papel mínimamente digno e supoño que eso foi o que levou a que o noso presidente se fixase, atendese. Eu entendo que sempre gracias, isto foi posible a todos os compañeiros do Grupo Popular na anterior legislatura que mo posibilitaron, que me axudaron porque eu empezaba de novo e sin a súa colaboración de persoas a veces tan cercanas como pudo ser, por exemplo, Roberto Castro, que é unha persoa que me axudou moitísimo no Parlamento, os compañeiros de Ourense e logo todos os demais, e, bueno, o portavoz parlamentario que me deu a posibilidade de actuar e de interveñir e de defender a posición do noso partido, porque se alguén non che dá unha oportunidade, pois evidentemente nunca podes chegar a nada, e o presidente Feixóo, pois que, bueno, que estaba atento, digamos, e parece que viu algo positivo no meu traballo, e neste caso, pois deume esta nova encomenda, non? Esa sería un resumen, non sei se moi extenso ou moi breve, pero a realidade, non?